Ola, teño unha dúbida ca palabra asemade. Na Real Academia Galega pon que é simultaneidade, pero pode empregarse tamén como un nexo tipo de máis? Non. Asemade significa só simultaneamente. Non se pode sorber e soprar asemade. Asemade non se pode usar de conector en vez de tamén, ademais, igualmente ou así mesmo. Asemade significa tamén tan pronto como. Comprámolo asemade o vimos. É unha palabra moi galega e moi nivel pro. Digo abrazo en galego. A ver, pois abrazo ou aperta, valen as dúas. Tanto dá dicir dame un abrazo que dame unha aperta. As dúas palabras son igual de galegas, aínda que os Teletubbies dicían unha aperta. E aínda hai unha terceira maneira de dicilo, dame un apreixo. Apreixo ou aperta tamén se utiliza para o saúdo cas mans. Saudáronse cunha aperta de mans ou cun apreixo de mans. A apretón de mans é un castelanismo.